Linguistic colonialism is a real thing. And if you are a monolingual American or British person, you are actively participating in it. The only way to fight the imperialistic linguistic monopoly of America is to learn another language. I suggest French, but maybe you like Arca. Why not learn Spanish? And music like this helps to push against the imperialism of the American language. Que tamén che dixo que tiña que vir dicirme este un americanito tamén é imperialismo cultural. Mais, whatever deses. Hola chuses, hoxe vamos a falar do tema que todo o mundo está a falar hoxe en día. Si, non é outro que o colonialismo lingüístico deses. Que as cosas deses. Mira, xa sei que isto non lle importa unha merda a ninguén. Mais a min si, así que vou tratar de facelo o máis informativo, concienciativo, lúdico e interesante que a miña neurona non vos permita. Así que vamos a lo, vale? E suscribirse, así é! Obviamente, a xente gallega ten o privilexio de poder ser bilingüe moi facilmente. Aínda que moita xente inexplicabelmente rexeita este privilexio. Por qué? Vamos a velo agora mesmo. Unha das razóns que poden explicar isto é a chamada glotofaxia. Que é isto da glotofaxia? Pois moi sinxelo. A glotofaxia ou lingüicidio é un proceso político-social mediante o cal unha lingua ou cultura determinada desaparece vítima da influencia ou opresión directa e coercitiva doutra cultura. E que significa isto? Vámoslo ver agora. Este termo emprégase na sociolingüística para designar fenómenos de choque de culturas. Así como as relacións de poder que se dan entre estas, nas cais unha sociedade superpón a súa cultura e lingua sobre outra, desaparecendo finalmente a menos poderosa. Como todas sabemos, este é un proceso que se leva dando e se segue dando en moitas partes do mundo. Por exemplo, podemos ver a recesión da lingua irlandesa en Islandia, sí. Por exemplo, podemos ver a recesión do irlandés en Irlanda, en favor do inglés, a pesar de que o irlandés é xa a lingua nacional. Ou en Belarus, onde o bielorruso está perdendo terreo en favor do ruso por todo o poder político e cultural que Rusia exerce sobre o país. Ou, como con todas as linguas autóctonas de México, que siguen sendo erradicadas en favor da lingua civilizada, o español. Obviamente, a desaparición dunha lingua non garda relación con ningunha superioridade ou vantaxe do sistema lingüístico do idioma que prevalece. Mais ben, por razóns de estatus social ou de poder da lingua dominante. Ai, dio mío, que cousa difícil explicada, dio mío! O proceso de glotofaxia ten tres componentes principais. Un, componente económico. Obviamente, o carto é o principal motivo de conflito entre países, o que leva á migración á población autóctona ou á colonización do territorio dominado. Componente xurídico. Este é o aparato legislativo que se pon en marcha no proceso de migración da cultura dominante, onde o habitante autóctono pasa a ser estranxeiro no seu propio territorio. Deste xeito, a cultura autóctona vese alienada e faise ver a través do aparato legislativo como unha cultura illada, propia de xente involucionada e inservível no contexto contemporáneo. Neste aparello glotofásico xoga un papel crucial a escola, xa que é obligatoria e díctase na lingua dominante. Que lembro a unha rapaciña da escola que era falante galego, eu nací en Sar, a escola primaria donde fui. Primaria é a única, non? E viña unha neniña que era de Angrois e viña camiñando todos os días, simpatizámonos. Por qué? Porque tiñamos as dúas as mans cheguiñas de sabañóns. Viña dunha aldeíña onde falaban galego, si decía unha palabra en castelán, decía 4, 5 ou 6 en galego. Entón, que facía aquela señora que iba para Monxa? Señora por chamarlle de algún xeito, non? Collía a regla, facíalle poñer así os dedos das dúas mans e batíalle de tal xeito que reventábanlle os sabañóns
e corríalle o sangue. Logo, esa señora poníalle unas orellas de burro de cartón grandísimas, e como aquello ainda non lle parecía dabondo, poníalle un cartaz onde decía: "Yo soy una burra, yo no sé hablar". Non era consciente da dor que eu levaba. E por último, temos o componente ideolóxico. Estes son prexuízos lingüístico-culturais creados para avalar a desaparición das linguas consideradas inferiores. Isto mestura deliberadamente os conceptos de colonización e civilización, intentando que estes sexan entendidos como unha única unidade. Temos moitos exemplos destes procesos, sobre todo buscando unha homoxenización na creación dunha cultura estatal. Na Europa podemos ver casos como o de Italia, país que se reunificou na segunda metade do século XIX, estando anteriormente constituído por decenas de reinos. Obviamente, estes reinos falaban diferentes linguas e dialectos, moitas veces moi dispares, por iso se creou o italiano estándar, baseado na lingua que se falaba en Florencia. E todas as linguas dos antigos reinos cunha gran constatada tradición oral e escrita foron relegadas a linguas regionais ou, como lle chaman agora, dialectos, para non entorpecer a creación dun sentimento identitario para todo o novo país fundado. Mais, estaré falando disto noutro capítulo de colonialismo lingüístico, cun italiano de verdade, así que stay tuned deses. Obviamente, a gran maioría dos estados teñen unha realidade multicultural, case sempre cos seus debidos conflictos. Gran parte dos conflictos en países africanos como Mali, Sudán ou Nixeria veñen dados por diferenzas religiosas ou endolingüísticas. Temos tamén outros casos como o de Canadá, coas súas zonas francófonas e anglófonas. Obviamente, ignorando todos os povos autóctonos que viven así un pouco autoorganizados e non xogan un papel moi importante na política estatal. Ou de Bélxica, onde, aparte da súa zona flamenca e francesa, temos unha minoría cultural alemana recoñecida oficialmente. Obviamente, optar pola glotofaxia e erradicar todo o pobo ou etnia disidente da maioría estatal é o camiño que moitos países modernos escolleron, tendo casos como os de Francia, que non recoñecen ningunha outra lingua estatal que non sexa o francés como oficial, ou, en menor medida, España, que non pudo completar este proceso debido á influencia que históricamente as comunidades non hispanofalantes tiveron. No caso da Galicia, o proceso de lingüicidio segue activo e avanzando día a día, perdendo falantes da lingua propia e relegando a irrelevancia folclórica á cultura autóctona. Para actuar e tentar reverter este proceso, é un paso ineludível coñecer e aprender o do noso pasado. Para min, crear produtos culturais que falen e informen sobre os tecnicismos deste proceso é un signo de respecto a todas as nosas avoas e avós que tiveron que falar español socialmente para evitar a discriminación que supoñía falar gallego. Ou polas nais que lle falaron ás súas fillas nunha lingua que non era a súa para evitar a discriminación que ser falante da súa lingua supuña. En definitiva, intentar devolver a dignidade e legitimidade de existir que toda esta xente non tivo a oportunidade de defender. Obviamente, este tipo de situacións non se deron aquí únicamente baixo o réxime. Como xa vimos, son mecanismos de imposición cultural usados incontáveis veces en todo o mundo. E aínda que se intenten reverter estas narrativas do pasado, podemos ver hoxendía que siguen totalmente vixentes, aínda que obviamente transformados e adaptados á dialéctica actual. E quen o negue é que non falou gallego en público na súa vida. Que quero dicir, en definitiva, con isto? Que falar español na Galicia é a victoria póstuma do proxecto nacional de Franco. Moi chungo. Falas español como quería Francisco! Ah, por certo, acabo de sacar merch deses. Que sentirte como unha auténtica fashionista anticolonialista lingüística? Fálame polas miñas redes antes de finais de xaneiro e cargarei unha para ti, porque vou facer así un encargo así grande. Están dispoñíveis en asturiano, catalán, euskera e gallego. Ah, e tamén a icónica camisola de e así deses, güe, e así deses, fálteme deses, teño que poñer outra de deses, puf. E a de rabicho de cerdo, juta tanto rabicho cerdo, ah, Dios mío, como juta rabicho cerdo.
¿Quién no quiere vestir un rabicho cerdo? Dios mío, ¿quién no quiere vestir un rabicho cerdo? E todos los diseños son de algodón orgánico peinado, 150 gramos. E conta con todos los certificados de Fairwear, PETA, Vegan o Ecotex, todo esto. Creo que se vaya estando. Espero que aprenderedes algo de cómo se armonizan e destruyen las culturas que estorban e cómo homogenizar a cultura de un estado. Ah, e que vos gustara o meu merch, así, que vos usades con orgullo deses, con orgullo deses. Ala, motos biquiños e así, mercado meu merch, e ata outra e así, muakis, muak, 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 abures, chaos, chaos, ai, dios mío, abures, chaos, abures, dios mío, mercad merch, chao, chaos.